Ola, que tal, como están? Benvidos un día máis ao Faladoiro, que hoxe, como todos estes días, chega con moitos temas para análise. De seguido imos con todos eles. Antes, como é costume, enviámoslles un saúdo a todos os que nos seguen a través de Correo Televisión, a través de Radio Obradoiro e a través do canal 27 Barbanza. Como todos os xoves, hoxe empezamos cas noticias máis próximas, que a actualidade en Santiago. Estamos á espera de coñecer a remodelación do goberno de Ángel Currás, tras a saída do executivo de Paula Prado. Estes días tamén se fala aquí na cidade desa débeda do Concello ca empresa Sermasa, filial do grupo Vendex, investigado no marco da operación Pokémon. Moi comentada tamén estes días esa recente campaña de Tour Galicia en Londres, na que, alo menos aquí na cidade, botamos en falta un maior protagonismo de Santiago. Así que farémonos a pregunta de sempre, unha pregunta recorrente. Que vende máis, Compostela ou Galicia? E, por suposto, non esqueceremos xa na segunda parte da tertulia os asuntos que marcan a actualidade destes días, os papéis de Bárcenas, os contratos de Baltar ou o caso Nos que salpica a Casa Real. Hoxe están connosco no Faladoiro os abogados Javier Sánchez Agustino. Hola, Javier. Hola, que tal? Benvido un día máis. Xoan Antón Pérez Dema. Que tal, Xoan Antón? Benvido. E o compañeiro del Correo Gallego, Ángel Seijo. Hola, Ángel. Que tal, Susana? Benvido un xoves máis. Bueno, pois empezamos falando aquí do máis próximo, como dicía eu. Non hai novidades en relación ca operación Pokémon, alo menos aquí en Santiago. Esta semana prestaba declaración ante a xuíza concelleira de Educación Rebeca Domínguez, imputada, como saben, neste caso, xunto co alcalde, xunto co seu xefe de gabinete e xunto cun técnico municipal. Tampouco hai novidades sobre a remodelación do goberno que ten pendente Ángel Currás, tras a saída do executivo de Paula Prado, como saben, nova voceira do PPDG. Hoxe falaba dese asunto o rexedor compostelán, aquí entrevistado pola nosa compañeira Inés do Pazo. Dicía que están traballando nesa remodelación, que xa saberemos cousas no seu momento, pero que en todo caso o importante é que se traballa con normalidade en un ambiente, dicía el, cordialísimo. Todavía non está pechado, que teño que falar con algún concelleiro e, por tanto, no seu momento se dará cumplida información. Pero o máis importante é que todo no Concello sigue funcionando con normalidade e, desde logo, ca máxima dedicación de todos os concelleiros, en un ambiente de traballo, además, cordialísimo. Así agardamos que sexa, Ángel, non? Un bo ambiente de traballo e que Santiago non sexa noticia por diferenzas entre membros dun mesmo goberno, do mesmo partido, non? Estásme a preguntar se realmente é así ou tío crees. Agardamos que sexa así, non? Todos agardamos que sexa así. Non sei exactamente se é así, porque creo que, bueno, fai pouco tempo que Paula Prado deixou o Concello, e seguramente é precipitado valorar se as cousas cambiaron ou non, pero, bueno, é bastante complicado que as cousas volvan á absoluta normalidade, que se tranquilicen e que volvan, bueno, pois de algún xeito. Ou fai falta un tempo, non? O mellor para limar algunha diferenza, algunha aspereza, non? Algunha fricción así. Quizá algo máis que tempo fai falta, pero bueno, tempo tamén é necesario, claro. sí. Tempo e vontade. A ver que impresión teñen Xoan Antón e Javier sobre este asunto que encheu tantas páxinas de xornal, tamén aquí tantos minutos de tertulia no Faladoiro. Xoan Antón, como é coruñés, pois o mellor ten unha visión un pouco diferente de todo isto, así que imos empezar por el. Sí, vamos, eu son coruñés e ademais é público notorio que ademais exerzo de coruñés, non? Ainda que ves moitas veces por aquí. Sí, no, bueno, porque exerzo de coruñés no bo sentido, en clave galega e en clave de amigo de Compostela, como son amigo de Vigo, de Ourense, de Lugo, de calquera vila de Galicia. E precisamente por eso, pois ves estas situacións pois con certa pena, non? Con certa perplexidade, non? Porque estamos a falar da capital de Galicia. A capital de Galicia que ten unha serie de retos importantísimos. Por exemplo, pois a propia cuestión aeroportuaria, a cuestión da queda do turismo, é dicir, aí temos un problema, eu creo que Compostela ten un problema moi importante, incluso están a pechar negocios de hostelería emblemáticos, non? Eu creo que hai un, e logo tamén hai unha serie de problemas infraestructurais pendentes, e todo isto no conxunto ou no contexto dunha grande crise do desenvolvemento do Estatuto de Capitalidade que está sin facer, e entón que nos atopamos aquí? Que resulta que se nos vendía por parte do Partido Popular que as maiorías absolutas son boas, que as coalicións son malas, que os gobernos de coalición pois que andan son bipartitos e que andan un mandando máis que outro, e aquí resulta que se nos vendeu un goberno de maioría absoluta como algo maravilloso, e aí velaí unha situación dunha absoluta incompatibilidade entre os dous sectores. Entón, entre os dous sectores que existen no Partido Popular, entón, sin coñecer moito que rol xoga cada un, porque é unha cuestión que coñecedes moito máis de Compostela, a visión que ten o resto de Galicia de absoluta perplexidade, e a capital de Galicia, Santiago de Compostela, con estes problemas de goberno, está perdendo moitos puntos e está perdendo batallas que ten que dar, non? E ademais que ten unha función directora, líder en Galicia, que non está a cumplir.
e o problema é que non se albisca unha solución. Bueno, Javier, que foi concelleiro do Partido Popular, traballou moito na oposición, moito. Eu lamentei que non chegara vostede a estar no goberno, a mí pues, teríame gustado, teño que dicirlo. Bueno, como tantas veces xa cho dixen. Bueno, a ver, que opinas sobre este asunto? O que aportas? Eu teño experiencia vital no ámbito da cordialidade, porque efectivamente na miña época había unha intensa cordialidade non só no propio grupo municipal do Partido Popular, senón tamén cos outros grupos municipais, mesmo nas vacacións de Nadal, pois había unha xuntanza dos concelleiros de todos os grupos, pois por esas datas, non? Ose creo que eso se perdeu, e creo que non está reñido unha cousa con a outra, non? É dicir, o feito de facer a oposición máis dura, e nós fomos duros na oposición, non está reñido co feito de ter unhas boas relacións cordiais, sobre todo nunha cidade como é Santiago, que é especialmente institucional, armoniosa e, sobre todo, que é destinataria de moitísimas inversións de todas as administracións públicas, non? Por iso, eu teño experiencia vital na cordialidade, pero non teño experiencia vital nos sobresaltos ou na falta de coherencia ou nas disputas internas que poida ter un grupo municipal. E nese sentido, pois visto desde fora, pois evidentemente a ninguén lle agrada pois que un grupo municipal pois teña eso, decir, disputas permanentes e que haxa, pois eso, noticias todos os días, como empezou o ano 2013, con sobresaltos para a cidade. Por iso nos agardamos, creo que toda a cidadanía agarda, non só que haxa cordialidade, senón que desexamos que haxa cordialidade, porque creo que é un ingrediente necesario para un bo goberno. E logo, por falar da reordenación do goberno, non que falades con respecto ao feito de que saliu un dos integrantes do Grupo Municipal do Partido Popular, pois evidentemente pois, se está instalando na cidadanía como consecuencia tamén da austeridade, non? Dos criterios de austeridade que están presidindo todas as administracións e a executoria en todas as administracións públicas españolas, pois o feito de que moita xente se está a facer preguntas como por que o Consello da Xunta de Galicia ten 9 conselleiros e unha cidade como Santiago ou outras cidades de Galicia, pois como pode ser Coruña e demais, teñen 13 conselleiros, non? E claro, cando se repasa pois as delegacións de cada unha das concellerías, pois parecen sorprendentes, non? Pois que xa 2 concelleiros que dedican a obras, infraestructuras, vías, alumeado público, hora, é dicir, parecen concellerías un pouco vacías de contido, non? Xa digo que dentro da opinión pública se está instalando a necesidade de que isto se reduza, incluso se está instalando unha nova idea, non? É o feito das dedicacións parciais dos concelleiros, non? É dicir, que os concelleiros se dediquen parcialmente ao concello e tamén poidan ter calquer tipo de actividade privada ao marxe do concello, precisamente para reducir custes, non? Parece exagerado, xa digo, ou polo menos a xente opina así, parece exagerado que unha cidade como Santiago necesite, e isto digo non só de agora, senón tamén dos gobernos bipartidos anteriores, onde houbo pois, 13 concelleiros adicados íntegra, plenamente o 100% do día, aos gobernos da cidade. Creo que Santiago podese gobernar con moita menos xente. É interesante o que apunta Javier. Esa reforma está pendente, non? De todos os xeitos, o sea que chegará. Evidente que quizás sexan 25 concelleiros, quizás sexan moitos para a cidade de Santiago. Eu estou totalmente de acordo co que di Sánchez Agustino, que hai áreas da política local que se están agora compartimentando que non teñen moito sentido, que perfectamente podían levar, vamos, prácticamente a mitad dos concelleiros sin ningún problema, sin ningún estrés. E respecto á reordenación do goberno, bueno, é certo que hoxe non quiso decir nada porque isto ten uns tempos pola xunta local, pero pouco vai variar de todo. Pouco vai variar porque además ten que xogar cos repartos de poder dos dous grupos que evidentemente sigue habendo no goberno local, entón non creo que haya moita variación. No, respecto do que acabades de apuntar da reestructuración, eu creo que efectivamente eu comparto en parte a idea, aínda que eu creo que o mellor 25 non son moitos concelleiros, porque eu creo que a participación democrática, a representación, a democracia pues, require de personas dedicadas á función representativa, o que sí, evidentemente, quizá, eu creo que o problema está no Estatuto de Grandes Cidades que establece a Lei Básica de Réxime Local, que se nos vendeu como unha panacea universal, estupenda, e que a mí cada vez se me parecen máis os estatutos municipais que diseñara Franco para Madrid e para Barcelona, no sentido de que nas grandes cidades galegas, que ademais que lle correspondía a Coruña e Vigo, pero que a Dirección Xeral de Administración Local, a Consellería de Presidencia, ampliou as outras 5 grandes, pois ao final temos concelleiros non electos.
directores xerais de departamentos. Temos unha estrutura efectivamente moito máis grande que a estrutura do goberno dun país, como é a Xunta de Galicia, pois para o mellor para un concello pois de 100.000 habitantes, de 50.000, de 70.000, e ademais con certo desprestixio, con certo deixar nun segundo plano a función representativa. É dicir, parece que o alcalde, claro, efectivamente, parece que perde o pleno, parece que perden as comisións, o secretario xeral do concello queda totalmente arrumbado, cando é realmente en calquera outro concello é o xefe de alguma maneira da asesoría xurídica municipal, e resulta que entón o alcalde pode solucionar todo, pois eso, con concelleiros non adscritos, directores xerais. Eu creo que neste momento o Estatuto de Grandes Cidades é un grande, vamos, eu creo que neste sentido é unha rémora para ese tipo de reestruturación que hai que facer. E eu creo que ademais tamén a reforma próxima da Lei Básica de Réxime Local Estatal, eu creo que debería ir nun sentido de marcar 4 pautas moi claras e o resto que se deixe o dereito autonómico, e que sexa a Xunta de Galicia, que sexa o Parlamento de Galicia o que estableza un mapa local e que estableza unha folla de ruta clara para os gobernos locais de Galicia, que non teñen moito que ver, pois, por exemplo, cos que pode haber en Cataluña e en Andalucía. Pero insisto, no tema do Estatuto de Grandes Cidades, eu creo que ao final máis burocracia e máis dirixismo dende as alcaldías, cando esa lei básica para todos os concellos é presidencialista ademais, non? Sí, bueno, efectivamente, por insistir un pouco neste aspecto, pues parece que non que a lei das grandes cidades, concordo con Son Antón, que creo que incrementou esa pesadez da maquinaria administrativa, non? Porque efectivamente hai máis postos para tareas de carácter executivo, non? E prácticamente nas grandes cidades pois está todo en clave executiva e pouco en clave política, non? Efectivamente un concelleiro non ten por que ter competencias executivas para poder facer política nun concello, sobre todo estando no goberno, porque pódense levar iniciativas ao pleno do goberno, ao pleno do concello, sin necesidade de ter capacidades de carácter executivo. Pode haber claves territoriais. Efectivamente. En Galicia non se... Por eso eu decía que probablemente haxa que instalar a idea e profundizar un pouco máis neso, non? É dicir, que pode haber concelleiros con un tinte máis político, máis de observador cidadán, e outros concelleiros que teñan tareas propiamente executivas, sobre todo nas grandes cidades, onde hai, efectivamente, como decía Son Antón, pois directores de área, directores de departamento que tiñen concelleiros non electos. E logo altos funcionarios da administración que xa estaban aí, que tiñan responsabilidades de carácter administrativo importantísimas. E que agora están arrumbados, porque o secretario xeral do Concello de Santiago, non sei se o caso do Concello de Santiago, pero creo que algo teño lido deso, pero os secretarios xerais dos concellos da Coruña, Vigo, están absolutamente, son como un serrón chino. Estou seguro que se lle relevaran algunhas responsabilidades deste tipo non pasarían cousas como estas de non firmar ou non un informe, porque seguramente o firmaría o técnico competente, non tería que firmalo o concelleiro responsable. É que o secretario xeral que é o xefe da asesoría xurídica municipal nas grandes cidades, que é un funcionario con habilitación de carácter estatal, nas grandes cidades ficou como un sarrón chinés, é dicir, como secretario do pleno, nada máis, non ten máis funcións que secretario do pleno. En cambio, lle poñen ao lado un director de asesoría xurídica que depende como área da alcaldía e é un señor que, lóxicamente, efectivamente, é un xurista, pero é un xurista que depende do alcalde. Hai que complementar claramente un goberno político cun goberno executivo e ao mesmo tempo con adicacións parciais. Non é necesario unha maquinaria pesada de 13 ou 14 ou 20 dedicacións exclusivas que entendo eu que son absolutamente sobredimensionadas para unha cidade como Santiago. A dedicación parcial eu creo que hai que estar o caso concreto, mellor non é doado, é dicir, é difícil o mellor. Hai cidades que as teñen, Ferrol, e mesmo a Coruña tivo con Paco Vázquez, dedicacións parciais. Pero un pouco a domine, no sentido de non se pode escoller, é dicir, tens que ter unha actividade privada que che permita dedicarte parcialmente. Moi probablemente aspirarían a política persoeiros da vida civil que estarían dispostos a compartir as súas experiencias profesionais liberais, abogados, veterinarios, médicos, autónomos que estarían dispostos a dedicar un tempo da súa profesión pois ao mundo da política, que non o pode facer con carácter pleno. Porque ao final traballarían 8 horas no concello e 8 horas na súa profesión. Eso funciona así. Iso seguro. Bueno, por introducir outra cuestión, porque o tempo avanza e hai moitas cuestións hoxe das que falar, aproveitando que temos dous abogados na mesa, pois quería preguntarvos tamén por ese débeda do Concello con Sermasa, esa filial do grupo Vendex que presta servizo de limpeza e conserxería en centros educativos polideportivos da cidade, a que o Concello lle debe 600.000 euros e que está traballando sen contrato. Eu quero preguntarvos
se iso é algo, se iso é legal, e se iso é algo habitual. Xa sei que vos pillo así un pouco de moito preguntar, pero bueno, aproveitando que teño xuristas na mesa. É unha irregularidade gravísima. Si é verdade que non hai expediente de contratación, é unha irregularidade gravísima. E claro, se a empresa presta Estas servizos... cousas ocorren, non? Se prorroga un pouco así verbalmente ese contrato. As prórrogas contractuais, a lei de contratos das administracións públicas establece claramente... Técnico, pero bueno, máis ou menos para que nos aclares. A legislación o que establece é que todo o mundo ten dereito a concurrir a facer un proceso aberto e transparente, porque do que se trata de seleccionar a mellor oferta. O Concello non pode escoller a calquera, ten que escoller a mellor oferta. Pode ser pura subasta de precio ou pode ser tamén criterios non cuantitativos, que chaman o concurso. Pero hai que, incluso algúns contratos menores se poden facer directamente, a dedo, sempre que se dea unha serie de circunstancias. Pero hai que ter un expediente de contratación. Se non existe ese expediente de contratación e hai unha empresa facendo servicios, lóxicamente despois o Concello que terá que indemnizarlle por facer ese servicio sin contrato. Pero eso non quita para que, desde un punto de vista interno, sexa unha irregularidade gravísima e que incluso pode ter consecuencias xurídico-penais, porque podería ser constitutivo incluso do tipo penal da prevaricación. Non se pode deixar que un contratista estea sin contrato. Eu non coñezo o caso concreto, pero a contratación os contratos públicos requiren procedimentos reglados, e procedimentos, ademais, que o que teñen que garantir é que sexa o mellor precio posible e que, ademais, que calquera poida concurrir e que se busque o interés público. É gravísima a situación que estás a plantear. A ver, Javier, logo Bueno, evidentemente, concordo nunha cosa contigo, Son Antón, que habería que coñecer os termos do contrato de adxudicación do servicio a empresa Sermasa, non? Porque evidentemente é posible que haxa... Igual hai unha prórroga legal. Exactamente, é dicir, que esté previsto a posibilidade de unha prórroga por unhas mensualidades, e iso habería que coñecelo, non? Pero fora deso, pero estar no contrato. Efectivamente, pero fora deso, evidentemente a lei de contratos do sector público establece os mecanismos de prórroga para casos tasados, é dicir, non con carácter xeral, non? E efectivamente estaríamos ante unha irregularidade si, insisto, non está previsto no contrato de adxudicación de servicios. En todo caso, decías, isto é habitual en todos os concellos. Bueno, o feito de que sexa habitual non se convirte en legal, nin siquiera. O que pasa é que estamos acostumbrados en que aquilo que se está convirtindo en habitual e ordinario, pois adquiría certos tintes de legal, non? E agora estamos vendo que os tribunais, os xulgados, están entrando justamente a corrixir aquellas conductas que se estaban convirtindo en ordinarias, justamente porque eran antixurídicas e mesmo algunhas delas tamén con carácter con tintes de carácter penal. Por eso digo que habería que coñecer claramente os termos do contrato para poder facer un diagnóstico exacto de se efectivamente esa situación é ou non legal. En todo caso, evidentemente, se os servicios se prestaron durante ese tempo, o Concello ten a obriga clarísima de indemnizalos, é dicir, de abogar a empresa contratante os servicios que prestou. Pero non porque haxa un vínculo contractual, sino porque hai un vínculo extracontractual. Usted sin contrato prestou servizos, eu aproveitei esos servizos, por tanto, teño que indemnizar. Foron tolerados por a administración local. E de feito, apúntase que así vai ser, non? En 2-3 semanas, non? Esa é a intención do goberno local, sí. O marxen da legalidade, porque é certo que non conocemos os termos no que está prestado ese servicio, o máis grave probablemente sexa que hai 50 familias que non cobran, que van polo terceiro mes en que non cobraron a extra, pero levan, 3 meses sin cobrar. Ese sí un problema, probablemente por como se fixeron as cousas, pero non creo que sexa, o marxen de que sexa habitual nos concellos, neste concello se fixo un montón de veces este tipo de prórrogas, non creo que sexa un problema de ilegalidade, porque seguramente estou dando beneficio da duda, pero seguramente estará contemplado no contrato. Pero entón, por que non cobran? Porque son 3 meses. É que se está contemplada a prórroga, está contemplado o crédito orzamentario para pagar. Entonces, neste caso creo que non cobran por como consecuencia da psicosis da Operación Pokémon. Non cobran porque estamos metidos na Operación Pokémon e non cobran porque... Na Coruña Sermasa é contratista e está cobrando con normalidade. Sí, pero bueno, aquí se veron unhas circunstancias moi particulares, e xa conocerás que, foi o tema de... A imputación da concelleira delegada. A imputación da concelleira, de que se puxeron teóricamente eses dous papéis que, eu manteño que non había ninguna ilegalidade porque había un papel firmado polo funcionario que tiña que firmar e outro sin firmar. Podía haber 40 borradores que se só hai un firmado, ese é o que vale. Pero en todo caso, ela se negou precisamente por esa psicosis de que está metida a empresa na Operación Pokémon e non quería firmar. Pero en todo caso, se tes dúbida, lle plantes esa dúbida a xuíza de instrucción número 1, a de Lugo, que a que está a plantear, é seguro que che dá autorización para pagar. Pero que non facía falta, porque eu entendo, e o decías antes, que hai un secretario que dá fe, que é un notario no Concello, que estaba diante e que evidentemente estaba autorizando esa firma.
Evidentemente, se ti tes o notario, por decirlo así, do Concello diante de ti te dice isto é legal, porque senón evidentemente non firmas, pero si el te di isto é legal e simplemente estamos autorizando un pago de 3 meses de prórroga por un servicio prestado, pues non vexo ese problema. Si estamos en prórroga legal, ten que haber crédito orzamentario. Se a Suiza non adoptou, que ademais que coñece os contratos, ningún tipo de cautelar, non hai ningún tipo de justificación de mirar para Lugo buscando unha justificación. A ver, Javier. Supoño que Son Antón estará de acordo comigo, mesmo non ditar esa resolución por parte do responsable pode incurrir en prevaricación, justamente porque non ditala unha resolución a sabiendas da súa injustiza, é dicir, sabendo que tes que ditar esa resolución e con e pagar para terceiros gravísimo. Pode ser prevaricación porque é deixación de funcións, eso Pero está precisamente clarísimo. eso é o que se botaba en cara a concelleira. Creo que o problema, e estou de acordo con Ángel, que efectivamente isto é consecuencia de unha cuestión moi puntual que sucede en Santiago. A Operación Pokémon creou un estado de psicosis generalizado no Concello e a xente ten moito medo. Falta veteranía en algúns concelleiros e como consecuencia delo, pois non se atreven nin sequera cos informes favorables da administración ou do interventor ou mesmo do secretario pois a ditar esa resolución. Pero iso é justamente perigoso. Creo que deberían de informarlle aos concelleiros de que non ditar esa resolución cando hai todos os parabéns para ditala pode incurrir nun novo delito, efectivamente. Creo que coincides comigo, non? Eso se lle hizo a concelleira, se lle dixo porque digo, bueno, tes que firmar porque tires a concelleira. Cando se montou ese revuelo por decir, pero vamos a ver, se fais desacións das súas funcións como concelleira e non firmas, é cando podes ter un problema legal. Ou dimites ou firmas. Eu entendo. De todas maneras, o alcalde en calquera momento pode abocar, o alcalde en calquera momento, se quere ser responsable, pode abocar a competencia e firmar. Eu entendo que co secretario interventor diante, perfectamente podes firmar eso sin incurrir ningún problema, porque le están dando fe. Pero é o que decía Javier antes, e o que estábamos a falar antes. A estrutura complexizouse na fase executiva, no terreo do asesoramento xurídico, nun concello como Santiago hai o secretario xeral, os xuristas sectoriais, por exemplo, o asesor xurídico de urbanismo, incluso as ou de contratación. técnicas. As asistencias técnicas dos externos, no meu despacho se levan externos, como supoño que tamén no teu, de concellos, moi ben, que de alguma maneira tamén damos outra idea, ou das outra idea. E por último, o director de asesoría xurídica, supoño que hai aquí un director de asesoría xurídica con rango de director xeral, como na Coruña, non? Neste caso coincide co secretario do Concello. Coincide co secretario do Concello. Bueno, pois aquí na Coruña tes os xurídicos sectoriais, o director de asesoría xurídica, o secretario xeral do Concello e as asistencias técnicas de despachos. Claro, cando complexizas esa maneira e non reconduces a unidade, pero todo eso é responsabilidade ao final do señor alcalde. A min, por último, o feito de que Sermasa este incursa nun procedimento penal non convirte en ilegais nin antixurídicos todo o que fai. Poden existir contratos feitos con moitísimas administracións que son absolutamente ilegais. Pero bueno, en este caso probablemente sea o que acabas de decir, inexperiencia ou falta de veteranía. Sí, porque, eu insisto, se tes un secretario diante, un interventor que están dicindo isto podes firmar, porque eu dou fe, eu sou responsable legal deste concello, isto se ten que firmar, porque ademais podes ter un problema legal se non o firmas, non me xo onde está o problema. Probablemente ganas de enfrentarse. Bueno, pois veremos en que quede ese asunto. Eu introduzo outro, porque o tempo avanza, eu como sempre preocupada polo reloxo, así que pidevos que se chades moi concretos. Un asunto no que eu creo que non nos move o localismo senón a lógica. Non sentou ben na cidade, e así o reflectiu precisamente el Correo Gallego esa campaña de Tour Galicia en Londres, nos almacéns Harrods, na que botamos en falta o maior protagonismo de Compostela, unha campaña centrada nos enlaces a Londres dende a Coruña e Vigo, cando é Santiago a que ten máis viaxeiros que as dúas cidades xuntas, non? Así que eu o que vos pregunto é, nun momento no que os recursos son escasos, pensando na promoción turística, que vende máis, que pesa máis, que ten máis nome, Santiago ou Galicia? Bueno, neste caso, hai que diferenciar dúas partes, porque o marxen de que eu estou convencido de que é un grave erro, un claro erro, non centrar a promoción turística, calquer promoción turística de Galicia, non centrala en Santiago. Neste caso, a xustificación da Xunta é que este millón de euros que se dedica a Coruña, que se dedica a Vigo, a Albedro, Peinador, é unha forma de compensar a inversión que se fai en Ryanair e que concluirá o ano que ven. Entón, para calmar... Que non nos pode tocar todo, vamos. Para calmar os berros que viñan desde Coruña e desde Vigo, se fixo este amaño, pero marxen deso, creo que este tipo de promoción, en Londres ou en cualquier outro sitio, non ten sentido, porque se por algo coñecen a Galicia e se por algo debe ser coñecida esta promoción e debe ser faro desa promoción, debe ser Santiago, non teño ninguna dúda. O coruñés concorda ou non? Sí, non, vamos, creo que hai tres. Bueno, eu tamén son coruñés. Ai, bueno, pero ti que xa casi que eres de adopción compostelán, non? Hai tres conexións de Galicia con Londres, se mal non recordo. Bueno, coa grande Londres, non?
Había porque Vigo se estaba facendo esa promoción e xa non tiña conexión con Hai dúas, máis absurdo ainda. Heathrow coa Coruña e Stansted, que, como sabedes, é un aeroporto que está fora de área, non ten metro, nin ten nada, que a de Ryanair con Santiago de Compostela. Eu creo que é fundamental a promoción de Galicia a partir de Santiago. Eu diría que hai que promover Galicia en Santiago ou Santiago de Galicia. O que mellor o que había que xuntar é Compostela con Galicia como conceptos inseparables. E aí no paquete, evidentemente, como tamén os barcos que tocan na Coruña e en Vigo, pois sempre veñen os turistas de Santiago, é fundamental, eu creo que no paquete, pois plantexar Rías Baixas, a Coruña coa súa Torre de Hércules, Patrimonio da Humanidade, Rías Altas, Ribeira Sacra, son elementos fundamentais, pero desde logo Santiago é o sobranceiro. Non hai ningún problema en vender Santiago e Galicia co aeroporto da Coruña, porque o aeroporto da Coruña é un aeroporto moi próximo, é dicir, a justificación non é que a conexión sexa Heathrow-Albedro, porque ese avión de Heathrow-Albedro podes vender perfectamente a conexión con Galicia e con Santiago. Outra cousa é cal debe ser o noso mapa aeroportuario, que eu creo que eso se daría para outro debate, porque é cuestión de competencias, probablemente de que colles competencias a Xunta dende o Goberno Central e de poder ir reordenando de cara a ter un elemento central e os outros aeroportos pois que teñan a súa especialización, pero por de pronto, si hai unha conexión a Coruña, esa conexión é para vir a Galicia, a Coruña de Galicia é para ver Galicia e Santiago, é dicir, a Coruña como grande porta para Compostela e para o resto de Galicia, concretamente na conexión de Heathrow, na conexión de Ryanair, evidentemente, que non é o obxecto desta promoción, xa é totalmente distinto, porque ademais Ryanair, que con todos os seus problemas, que ten moitos, e é unha empresa moi discutible en súa xestión e nas súas formas de actuar, é un grande hub Stansted de cara a toda Europa. Como poden vir os polacos dende Cracovia pois con 2 avións e veñen aquí? Como poden vir os irlandeses a través de Stansted relativamente por poucos cartos? Pois eu creo que Ryanair e Santiago teñen unha función importante e ollo, Ryanair se non ten aquí a súa base en Santiago foi probablemente porque nin o presidente Feijóo nin a anterior secretaria xeral de Turismo nin os gobernos sucesivamente locais que hubo en Santiago tomaron en serio a posibilidade de que a Ryanair fixera aquí a súa grande base de todo o que é o norte da península. A ver, Javier. Bueno, pois creo que nesto do turismo mesmamente hai que falar novamente da austeridade económica, é dicir, nun momento de crise económica poñer a promocionar outros destinos turísticos que a mellor están menos promocionados e menos instalados, pois a min pareceme un auténtico desatino. É dicir, vamos a ver, si déramos cancha libre a todas as aspiracións legítimas, por outra banda, dos rexidores locais en canto á promoción dos seus concellos, pois moi probablemente todo o mundo querría promocionarse no mundo inteiro. Pero evidentemente, canto costa instalar unha marca nun mercado? Canto costa? É dicir, unha vez que temos instalada unha marca no mercado que é Santiago de Compostela e o Camiño de Santiago, é dicir, vamos a renunciar a esa marca que está consolidada no mercado internacional para iniciar a promoción de outros destinos turísticos. Eso non significa que logo, como dicía Son Antón, non poda ser Santiago a porta de promoción de outros destinos turísticos en Galicia. Pero o que non pode ser é que no lugar de... Ou incluso aproveitar o voo de Heathrow-Albedro para que a xente veña a Santiago. No punto de partida non podemos iniciar a promoción de outras marcas, porque neste momento o atractivo, o motor turístico de Galicia, e probablemente un dos principais motores turísticos de España, claramente Santiago de Compostela e o Camiño de Santiago. Renunciar a eso a min pareceme un desatino, a min pareceme unha malversación de todo o que se invertiu nestes anos dentro do ano 1993 na cidade de Santiago e no Camiño de Santiago. É dicir, o que ven a Santiago e todo o que significa o Camiño de Santiago redunda positivamente no resto das cidades de Galicia. Hai que facer unha promoción moi probablemente en Santiago do resto das cidades de Galicia, de todos os xeodestinos que agora diseñou a Xunta de Galicia. E mesmo non discutir, lóxicamente, as aspiracións turísticas de outras cidades e, sobre todo, as capacidades que teñen de promoción turística. É dicir, dende Santiago non se ten por que discutir a capacidade que ten a Coruña ou Vigo como destino turístico de grandes cruceiros. Evidentemente, isto hai que promocionalo. Pero non perderse, efectivamente, pero non perderse na promoción ou poñer nun segundo plano Santiago ou o Camiño de Santiago xustamente para reverdecer ou promocionar a favorecer a outras cidades. Creo que isto é a consecuencia xustamente de que sigue instalado en Galicia unha política da presión local. É dicir, hai que calmar a presión local de outras cidades con máis forza electoralmente e neste tema e noutros, vense perxudicados xustamente aqueles que, lóxicamente, ollo, Santiago de Compostela
Canto representa no Produto Interior Bruto do turismo Santiago de Compostela e canto representa o resto das cidades de Galicia? Na área de Santiago de Compostela está calculado o PIB o turismo e hai xente e hai comerciantes de Santiago que non acaban de ver, dice, pero o PIB na área de Compostela, o que é terras de Santiago, bueno, terras de Santiago no sentido máis estrito, sí. máis un 22%, que non en outros sitios de Galicia un 10 ou 12, pero a mí gustaría engadir unha cuestión Moi brevemente. Se me que dejas decías ti. rematar unha cousa, eu diría máis. Santiago e o Camiño de Santiago non é solamente unha marca turística, é dicir, creo que Santiago ten que ser a plataforma turística de Galicia, sin ninguna dúbida. No, eu concordo, o que pode ser que aí hai que ensamblar pois, as outras ofertas, non? E como, pois, por exemplo, esa Coruña, Rías Altas, Rías Baixas, Ribeira Sacra, o propio camiño de Fisterra Musía, que camiño como se ensambla. Pero eu quixera dar, ao fío do que decía Javier, unha idea global, ao fío do que está a decir o alcalde de Vigo outro día, non? Bueno, pois que agora está seducido pola perspectiva da cidade-estado. Eu veño dunha cidade onde tivemos un alcalde de 23 anos que nos vendeu cidade-estado e o que nos deixou foi unha economía industrial desertizada, é dicir, unha industria absolutamente desfeita, unha economía portuaria que a Coruña sempre foi pois, absolutamente tamén desaquelada, e, bueno, e ao final foi un fracaso e a Coruña perdeu incluso en renda per cápita en comparación con outras cidades de Galicia, a renda per cápita da Coruña, a pesar de estar en Inditex, é máis baixa porque se perdeu a base industrial e a base portuaria. Eu creo que vaya a Vigo por aí, da man deste alcalde, é realmente unha mala noticia para Vigo, unha mala noticia para Galicia. A ver, Ángel. Eu creo que o problema é que estamos enfocando isto desde un punto de vista lóxico ou técnico, e os políticos que nos gobernan non o miran así. Evidentemente, eu estou convencido que teñen claramente, fai moito tempo, un estudio que mide en votos calquer movimento neste sentido, en políticas económicas, en políticas turísticas, e aínda que todos podamos ver estar de acordo en que a porta de calquer tipo de promoción ten que ser Santiago, porque ademais eu creo que xuntando os alcaldes de Coruña, Vigo, os outros que podan estar implicados, eu estou seguro de que o poden entender, de que é beneficioso para esas cidades que sexa a porta de entrada de Galicia de visitantes e que logo se faga unha promoción para que eses visitantes pois, permanezan máis tempo, por exemplo, en Santiago, que o tempo sempre foi moi curto, ni siquiera ven moitas partes de Santiago e logo que visiten outras partes de Galicia. Evidentemente, esa promoción ten que facerse, pero o produto estrela que se coñece é Santiago e o Camiño de Santiago, en base a eso ten que fomentarse todo tipo de promoción turística. Bueno, non encadades nada máis porque teño que despedir a Ángel, que nos toca falar dos papéis de Bárcenas, así que imos facer un pequeno descanso. Ángel, moitísimas grazas por estar. Papeles de Bárcenas apetecen. Bueno, pois nada, que sigas, mañá leeremos, non, no que estades traballando. Moitísimas grazas por acompañarnos. Facemos un pequeno descanso, á volta incorpórase a tertulia Luis Pérez, director de Correo Televisión.